Carolina e Clara, tres integrantes do Consello da Muller toda do ICES de Cantón. Vamos contar un pouco o noso proxecto para este curso. O primeiro foi o primeiro Congreso de Igualdade do Consello da Muller non, con intervencións de mulleres que abordaron os diferentes aspectos da igualdade orientados ás xeracións máis xoves, como nós, e supoño que viñeras. Logo tamén participaron institutos que, no noso caso, tocounos expoñer sobre o tema do mito do amor romántico. O 25 de novembro fixemos unha performance na entrada do instituto, como estaredes vendo na pantalla, para simbolizar as 44 víctimas por violencia de xénero que houve en 2018, porque consideramos que é moi impactante cando chegaron ao instituto pois ver a todas as nenas tiradas no chan vestidas de negro. Logo repartimos unhas etiquetiñas como invitación para o acto que fixemos no Paraninfo do Instituto no recreo, onde limos uns poemas, limos que nos pareceu moi importante, porque non é o mesmo dicir que morreron 44 persoas que dicir que morreu Carmen, Marta. É dicir, non é o mesmo dicir mulleres que dicir quenes morreron. Logo limos un manifesto e os alumnos de primeiro de bacharelato de teatro do noso instituto fixeron unha actuación. Logo fomos convidados ás xornadas de Reseteando dende a Educación, organizadas polo Grupo Neofem do IES Luís Sebane de Monteforreiro, en Noraboa, foi moi impactante, a verdade. Logo, o 8 de marzo, fixemos outra performance que, logo poñeremos un vídeo resumo deste día. Na entrada, disfrazámonos das diferentes profesións que ao mellor que non se asocian con mulleres e realmente tamén temos a capacidade de realizalas. Logo, vendimos este kit de igualdade, que lle chamamos así, que son estas gafas a chapa. As vendimos para o acto que fixemos no Paraninfo tamén. Limos outros poemas, interpretamos dúas cancións, a de Hai algo en mí de Miriam Rodríguez, Déjala que baile de Miguel y Alejandro Sanz, e logo acudimos á manifestación con algúns profesores e alumnos do instituto. Xa por último, xa deixa a miña compañera, realizamos, por motivo do 17 de maio, un concurso de kilometraxes a favor da tolerancia coa diversidade afectivo-sexual. Unha das propostas que naceu desde o acto do 25N foi colocar os lazos negros nun panel que temos na entrada, como se ve na imaxe, e guardar un minuto de silencio por cada víctima de violencia de xénero. Os minutos, en xeral, foron moi respetados por todo o centro e foron moi aceptados pola primeira parte dos alumnos e persoal docente. O xoves pasado, en conmemoración do Día LGTBI-fobia, no Día contra a LGTBI-fobia, a escritora e profesora da UBI, Amanda Traba, fixo no Salón de Actos unha charla sobre as relacións afectivo-sexuais e redes sociais. Nesta charla decidimos entre todos que a muller que se suicidou o martes 28 tras sofrer acoso no traballo era vítima de violencia de xénero, polo que se convocou un minuto de silencio anda que non era unha vítima registrada. Como o ano pasado, síguense convocando reunións semanais os mércoles no recreo, nas cales propoñemos actividades que podemos realizar no centro e pequenas propostas para mellorar o Consello da Muller Nova. Nas titorías propuxemos buscar noticias que tiveran relación coa desigualdade e a violencia de xénero e comentalas. Ademais, colocamos un proxecto na entrada no cal proxectamos, para a redundancia, información sobre actos e información do Consello, etc. Para ir rematando, no pasado mes de novembro, a nosa compañera de cuarto da ESO recibiu un premio por un cartel en contra da violencia de xénero. A entrega realizouse en Santiago de Compostela na Consellería de Igualdade. No acto explicouse o cartel, máis algúns vídeos añadores. Para finalizar, Manos Unidas invitounos a un pequeno obradoiro de kilometraxes para aprender como realizalos, todo con relación á violencia de xénero. Agora vou poñer o vídeo gañador do concurso.
al haber nacido biológicamente como órganos sexuales masculinos y femeninos a la vez. Que entiendan de una vez por todas que nuestro cuerpo es el de un hombre y el de una mujer fusionados, sin necesidad de ser intersexuales. Agora, hoy, resumo do hoy,